A Asamblea de Socios de Club Deportivo Arenteiro decidiu por unanimidade ratificar a Arjimiro Marnotes Fernández como a presidente da entidade para un novo mandato de 4 anos. Un clube que afronta o vindiro sábado fronte o Unionistas de Salamanca o derradeiro partido de Liga na primeira ref en o caso de gañar ter acceso a xogar a Copa do Rei. Dende a primeira regional pasando por preferente, terceira división e segunda ref O clube mantén un percorrido ascendente e afronta con ilusión unha nova etapa de consolidación no fútbol nacional. A menos ese o espírito que transmite o propio Argimiro Marnotes, o facer un balance da traxectoria do clube e as previsións cara ao futuro. Termata unha temporada, unha temporada máis en Club Deportivo Arenteiro eh, creemos dende a, dende a directiva, dende todo, dende todo o staff de Club Deportivo Arenteiro que foi unha temporada que cumpriu ben as expectativas, os objetivos que nos habíamos marcado, que era a permanencia por primeira vez para poder competir dous anos seguidos nesta primeira, nesta primeira ref. Eu penso que se conseguiu xa fai unhas xornadas, co cual, bueno, pois, nese sentido, temos que estar que estar satisfeitos, non? Se si falamos de, de ámbitos deportivo bueno, pois temos que tamén falar das nosas bases, que compitiron moi ben nas súas, nas súas categorías, temos o equipo promesa que está agora para este fin de semana pelexando para poder subir a primeira autonómica, e, bueno, pois, dous equipos femeninos, 300 rapaces competindo nas bases. Eu penso que, nese sentido, o proxecto deportivo pois está, consolidado e, lóxicamente, pois sempre pensando en poder seguir manténdonos nesta categoría. Ora queremos o, o premio extraordinario. Chegamos aí aquí, temos a partida ganada, era como cando xugábamos as maquiniñas estas das bolas, temos a partida ganada e temos unha bola extra por xugar que é a posibilidade de, de entrar ou non na, na Copa do Rei. Para entrar na Copa do Rei Neste caso, hai que quedar de sétimos, para que non o sepa, porque terían que ser os cinco primeiros, pero como hai dous filiales entre os cinco primeiros, esta posibilidade chega hasta o sétimo. E nós estamos de oitavos, tres puntos por debaixo, de unionistas de Salamanca, que ten tres puntos máis que a nós, e imos xugar o partido contra eles este sábado ás sete da tarde. Partido que se si ganamos nos mete na Copa do Rei po ano que ven de forma directa e se non, pois, teríamos que intentar participar na Copa do Rei a través da Copa Federación como temos feito pois hai un... Pois, o, o, como com, pudimos competir o, o ano anterior. Bueno, pois isto é un pouquiño o resumen do que é esta temporada deportivamente. E, economicamente, a temporada péchase cun equilibrio que eu penso que para ser o primeiro ano que estamos en, en primeira, en primeira federación. Pensando en que somos o equipo que peor taquilla sempre pode facer nesta categoría pola falta de espacio. Bueno, pois pensando en todas esas, todas esas circunstancias, pois bueno, temos un desequilibrio económico efectivo dunhos daqui ao cierre de temporada, que ainda se cerra o, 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 31 de, o 30 de xuño, de unhos 6.000 euros máis en novembro ter que levantar ou, renovar unha póliza de 150.000 euros que ten feito o club. Bueno, eu nese sentido, pois estamos, estamos satisfeitos e nos dá pois a posibilidade de pensar en que podemos creer que con moito esforzo, eso si sí é certo, e con o esforzo de moita xente, pois podemos seguir pois pensando en que a primeira ref é unha categoría na que podemos, na que podemos continuar. Eso por un lado, non? E cando falamos de futuro, pois pues iso, intentar manterse nesta categoría, hai que ser sabedores de que isto é fútbol, que pode que des un paso para atrás, un paso para diante, ou quedar como estás, pero sempre hai que procurar facer equipos para competir e ir a máis. Eh, se si cando estábamos en terceira división non creéramos que polo feito de ganar a competición non, a, non iríamos a resistir na segunda ref, estaríamos equivocados. Resistimos na segunda ref. Estuvemos dúas temporadas, subimos o segundo ano a primeira ref, e cando todo o mundo pensaba que non íbamos a aguantar na primeira ref, aguantamos na primeira ref, e eu penso que ese é o tema. Saber que estamos en fútbol, saber que o ano que ven competimos en primeira ref, e que vamos a pelexar por seguir dando pasos para diante a segunda división, chames o que sea. Cando faz un equipo, te lo que facer pensando en que sales a competir nesa, nesa competición. Unha base que sería a permanencia e dai para arriba o que, o que se poida. E sabedores que os pasos tamén se poden dar para atrás. Como lle dixen eu a xente na, na asamblea, estamos en primeira, pero podemos estar o ano que ven en segunda, en segunda división ou en segunda ref. Pero eso está todo, está todo por ver. Dende logo, pois o empeño que se vai poñer por parte miña como presidente, máis a directiva que se reforzará tamén nas vindeiras semanas de cara a temporada que ven, pois é seguir loitando, e facendo que a xente pois que, que xoñe en que Club Deportivo Arenteiro pois levámoslo dicindo moito tempo, non sabemos o teito, o teito que temos. Sempre é máis fácil saber o suelo que tes, Porque sabemos de onde vimos, pero o teito, o teito non o sabemos. Para facer unha reflexión, se acaba todo ben esta temporada, estamos nunha situación onde o Club Deportivo Arenteiro pode ter un equipo na primeira ref e outro equipo na primeira autonómica, unha categoría na que estuvo moitos anos o Club Deportivo Arenteiro. Bueno, pois se conseguimos que o filial este nesa categoría, onde xente que que, que me acompaña na directiva min como Xan Piñal, que era presidente, A mí estamos falando dai 10 anos que estábamos en primeira en, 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 esa primeira, en, en esa primeira autonómica, non? Pois conseguir ter estes dous equipos, pois, eu penso que que sería un éxito.